Moi boas tardes a todos e a todas. Estamos, pois, un día máis recuperando a memoria, non? Recuperando esa parte da historia que durante estes 5 anos consecutivos, pois, estivemos a recuperar, e recuperando esa parte da historia que durante eses 5 anos, e onte en concreto, na conferencia que tivemos, amósase cada vez máis claro de que non hai excesivo interés por recuperala por parte de certos sectores, pero que nós seguimos na teima, a Asociación Cultural Cultura Aberta, de si facelo e si coñecer, pois, a nosa historia, e sobre todo, en concreto, un tempo desa nosa historia. Seguimos con esa teima e seguiremos con esa teima, e para iso sempre intentaremos, pois, contar cos meirandes expertos, se é posible, en cada materia ou en cada parte desa historia, non? Si onte contábamos con Francisco Espinosa, que, por certo, hoxe é prácticamente o máis destacado, dos máis destacados nos xornais, os algúns dos xornais, a entrevista a este home sobre o libro que está agora mesmo a presentar no Grove. Pois, hoxe temos tamén outros dous expertos na materia. Temos un que tamén estivo onte, que é Emilio Grandío, porque Emilio Grandío é o coordinador, ademais, destas xornadas, como foi xa o coordinador das pasadas. Onte dicía, vou non lembrar, porque non somos todos os mesmos que estábamos onte, de que isto nace coa idea, como dixen antes, de recuperar a historia, de lembrar a nosa memoria, e nace, pois, con dous xeitos de verlo. Dende o punto de vista de expertos, de xente, catedráticos, historiadores, etc., que nos aportan os seus coñecementos, e tamén dende o punto de vista de ter aquí persoas que foran represaliadas, dicir, memoria viva, nunha palabra, non? E así, pois, durante este tempo houve esas dúas facetas. Últimamente, nas jornadas anteriores, que dedicamos aos 75 anos do voto femenino, e estas, pois, digamos que o que fixemos foi, digamos que, asentar estas jornadas de recuperación nunha temática en concreta. Este ano, no Frente Popular, na Fronte Popular. Precisamente hoxe imos comezar unha charla que se dá a chamar a Fronte Popular en Galicia, orixes e acción política. Ben, como decía, temos a Emilio Grandío, que, para que teñades unha referencia de él, unha pequena referencia, profesor titular de Historia Contemporánea pola Universidade de Santiago de Compostela, especialista nos anos da Segunda República e da Guerra Civil, é autor de diferentes libros. No 2009, que pasou no 36 en Fuxida do Portiño, en A Nosa Terra, Empresa, Orden Público e Conflictividade Social na provincia da Coruña, 1931-1936, da Diputación, publicada pola Diputación Provincial da Coruña, e a Segunda República en Galicia, Memoria, Mito e Historia en Nigratea. Tamén temos hoxe con nós a Bernardo Maiz, licenciado en Xeografía e Historia, doutor de Historia Contemporánea, catedrático do IMS Concepción Arenal de Ferrol. Publicou varios libros: Galicia na Segunda República e baixo franquismo, Memoria, catálogo das publicacións galegas antifranquistas, Galegos en Euskadi, Galicia no corazón, Nautilos, as embarcacións da pasaxe das rías galegas, Resistencia, Guerrilla e Represión, bueno, entre outros. Colaborou en moitas obras colectivas, así como tamén escribiu artigos na Nosa Terra e foi guionista e locutor de vídeos e series. Membro do Comité Científico do Congreso Guerrilla Antifranquista Galega. Eles
hoxe, como xa dixen, glosaránnos o seu saber. E despois pasaremos a, como ben vistedes no díptico, para rematar o acto con unha actuación de Mini e Mero, que tamén, digamos que forman parte desta recuperación da memoria, poñéndolle letra, poñéndolle música a cancións que tamén e a historias que tamén forman parte da historia da que pretendemos recuperar neste tempo e nestas jornadas. Sin máis que agradecervos en nome da sección Cultura Aberta a vosa presencia aquí, doulle paso ao primeiro dos intervintes, que é Fernando Mari. Ben, eu, lóxicamente, en primeiro lugar, agradecer o convite a vir aquí, a Carral, do que tiña previsto inicialmente, pois, dar algún dato sobre o sucedido en Carral ese período, porque non sabía da existencia deste volume, non? O que sí que simplemente lembrar quen era o alcalde de Carral no ano 36, José Doval, que no libro de memorias, nun dos libros de memorias do diputado Emilio González López, destaca como encontra en Madrid, como se encontra metido, non sei se é un detalle curioso, nun incidente con un grupo de pistoleiros de Falanxe, justamente cando están, non recordo agora, se van a elección de compromisarios de Azaña como presidente da República ou o mitin de Azaña, non recordo exactamente, non? Decías que dos expertos, indudablemente, Emilio é un experto, cada día me dou de conta de que son experto en cada vez menos cousas, non? En todo caso, por edade, o que sí que fun sendo, e o reconozo, e o digo con moita fachenda, fun un pioneiro a hora de investigar estes temas, pero cuestión puramente cronolóxica, non? Claro, eso deume tamén unha situación, eu estou a pique de cumprir 60 anos, deume unha situación de privilexio en relación a xente máis jove, que poiden falar, coñecer, entrevistar, chorar con eles moitas veces, e outras veces reírnos, con persoas que recordaban a miña propia nai, por exemplo, non? A miña nai no ano 31 tiña 15 anos, hace 15 anos. Moitos veciños meus dunha zona tan virada cara a esquerda como é a banda sur da Ribeira de Ferrol, en Mugardos, teño que lembrar que era, xunto con Pontevedra, os dous únicos concellos de Galicia que tiñen alcalde do Partido Comunista no ano 36. E seguimos sendo os rojos, con J. Ben, a Segunda República, indudablemente, hai un pedazo, falábamos de que iba a asistir escasamente 15 días, unha cousa fora daqui, que ali iban 300 personas disfrazadas de alegorías republicanas. A República é percibida, ainda hoxe, e así ten que ser, como unha visión un pouco idealista, como un período de avances, de democratización, de igualdade, de progresivas libertades individuais e colectivas, non? Mais, como supoño que Emilio abondará, que é un tema que coñece seguramente mellor que eu, con deficiencias, non? En primeiro lugar, hai unha cuestión fundamental, as élites dominantes, souberon adaptarse moitas delas perfectamente ao novo sistema que había, non? E vou poñer un exemplo moi significativo que recollín en Laracha hai uns anos, que corresponde a un entroido do ano 1933, o entroido de 1933 en Cabo Vilán, en que dice: antes era Bugallal quen mandaba nestes lares, agora que a cousa cambiou e o coro decía de que, o último verso decía, manda Santiago Casares, que creo que xa te falei disto outras veces, non? Son as élites, cicais un pouco o traído forzado, o exemplo que acabo de pôr, a adaptación das élites e a previvencia do catequismo tradicional ou dun neocatequismo que pode estar nas maus do Partido Radical en moitos lugares de Galicia, pero que fundamentalmente na provincia da Coruña fundamentalmente está nas maus da Orca. E outro elemento a subliñar e que se vai agudizando ao longo do período republicano é a radicalización de posturas, os extremismos, digo esta expresión con moito cuidado, e outro elemento que é unha mala época. Quero dicir con que é unha mala época que primeiro fora a crise do azúcar no ano 21, que mandara de volta en 1921, que mandara de volta para Galicia moitos emigrantes, e agora, realmente, a crise do ano 29 que axudara a precipitar a caída da monarquía, pero que a República comeza a súa andaina con unha situación económicamente dura, non? Quero recordar, como saberán, que Primo de Rivera en
entre outras cosas, de evaluar a peseta, por poñer un exemplo. Ese efecto está a notarse despois. E un elemento sustancial, e me gusto moito insistirlo, porque vou dicirle de novo, que mentres que coido que o profesor Grandío vai desenvolver máis que nada acción política, vou citar máis que nada acción social, e isto leva precisamente ao tema inmediatamente anterior, que son os emigrantes retornados. Nesta área do mundo, nesta área do norte de Galicia, sobre todo de Cuba, tamén de Argentina, pero sobre todo de Cuba, ou de outros lugares, pero sobre todo de Cuba. Estes emigrantes retornados voluntariamente, en moitos casos, na miña propia familia, que foron emigrantes a Cuba e volveron na familia da miña nai, e outros porque foron expulsados económicamente dos países nos que estaban gañando a vida, Cuba, ou foron expulsados violentamente porque hai unha serie de legislación na ditadura de Machado que para expulsión literal de extranjeros indeseables e que coloca nos barcos de volta, por poñer un exemplo moi concreto, no ano 30 a 34 sindicalistas galegos habaneros que son deportados e que se non chegan aquí fundan sindicatos ou contribuyen aos sindicatos. Estes emigrantes retornados serán un elemento fundamental para a consolidación da República e para avanzar cara a esquerda da República. Moitos deles contribúen á creación de sociedades e moitos outros internas nas que hai, notase, e será un factor importante, non? Pero será tamén un factor negativo porque xente que ven cunha man diante e outra atrás en moitas ocasións a percura de traballo que aquí escasea. É un tempo de regeneración democrática. Eu teño moitos, me repito moito neste caso, teño moitas cosas comenzadas cunha frase de Rafael Dieste que define a República como, dice literalmente que era un tempo de esperanza. E foi unha realidade, non? Unha esperanza que foi frustrada, cando foi frustrada e por que foi frustrada, non? E non esquenzan a situación internacional, unha situación internacional na que medraron espectacularmente os regimes autoritarios, e permíteme que meta como regime autoritario a Unión Soviética tamén. Non é só o caso. Sempre esquecemos outro país, por certo. Non é só o caso do fascismo italiano, non é o caso da ascensión de Hitler ao poder en novembro do 33, justamente cando hai elecciones tamén aquí, senón que tamén un caso que moitas veces esquecemos que é o caso de Portugal, no que existía unha dictadura paternal, se non chamar así, pero un regime dictatorial. E, por suposto, hai que meter como regime autoritario tamén a Unión Soviética. E hai que falar dos outras dictaduras de dereitas, nos anos da Segunda República, como o caso de Hungría, o caso de Polonia, e non esquecer como en Francia ou en Inglaterra están a medrar grupos parafascistas, como pode ser o National Front en Gran Bretaña ou o Octubre Nouveau en Francia. Da esa maneira, eso de creación, de virada cara a dereita, ao extremismo de dereita, son expresións que non gosto moito de utilizar, pero para entendernos rapidamente, está tamén a sedar nas esquerdas, fora coa creación das fallas, coas libertarias, fora coa radicalización progresiva que ten o Partido Comunista, a creación de milicias obreiras, etc. Ao longo do período republicano hai zonas nas que a viraxe cara a esquerda é máis palpable que noutras. Esta é unha das zonas, esta zona na que estamos, a que a virada cara a esquerda é máis palpable, porque é unha zona de transición entre Coruña e Santiago e Coruña. Aquí o implantamento entre o agrarismo da CNT, como desaí estudiado, é francamente notable. E tamén, por certo, o implantamento da Federación Nacional de Traballadores da Terra, concretamente en Herbes e en Sumía, por poñer un exemplo, que ven da mao de Ramón Beade, de Betanzos. Según vayamos deslizándonos cara máis a Mariña ainda, Caroleiros, cara Sada, perdonen, pero sempre me cadra cando cadro con Emilio, que ten mano a mano, que sempre veña catarrado, debe ser moi gallo, botas, está aí. Alerxias. Pois, manda. Alerxias. Sí, sí. Pois, daquela hai por parte de sectores amplísimos da esquerda proletaria, que despois se utiliza na época, hai a idea de que no ano 31 todo é posible, mesmo a revolución. De feito, dentro do PSOE, decías que hai que ir por zonas. Dentro do PSOE, pois está clarísimo a impronta máis radical do PSOE, a largo caballerista, por exemplo, en todo o que é área de Ferrol. Non Quintanilla é un moderado, pero verdadeiramente quen está a mandar naquele momento no Partido Socialista Obrero Español en área de Ferrol
e Quintanilla como figura pública, pero son outra xente máis radicalizada que procede do sector naval, como é o que foi alcalde de Ferrol no 36, Santa María, que era un mecánico, non? Ou, sobre todo, e entendame, o que era o mestre do Sumeu, o mestre do Seixo, Ángel Mato Peña, que é un home verdadeiramente moi notable, que, por certo, ten un neto, Ángel Mato, chamado igual que el, que é concelleiro de obras do PSOE de Ferrol e que está armando a lei de Dios Cristo e fai moi ben. E para que vexan como era esa familia, un irmão de Ángel Mato Júnior, que foi un nomeio hai anos, chamábase nada menos que Francisco Giner de los Ríos Mato. Bueno, pois o Ángel Mato, mestre do Seixo, é verdadeiramente o cerebro radical de radicalización que ten o PSOE na área norte da provincia da Coruña. Por non falar o enorme pegada, o enorme peso que ten a CNT. Agora ben, ao falar da CNT, non lamento non estar mañá, cando veña Dionisio, pero é que hai que coller as cousas con pinzas, xa que estamos a comprobar constantemente como estar na CNT naquele momento era estar nun sindicato, non ser anarquista moitas veces. E hai fenómenos tan curiosos como comprobar como significadas persoas da CNT están afiliadas a un partido tan de orden como Unión Republicana, por poñer un exemplo. Que neste sentido, anduve a mirar donde estaban afiliados os obreros, o digo que estean a propósito, os labregos, que non propietarios, os xornaleiros, que estaban no Partido Galeguista e maioritariamente estaban no UGT. Un fenómeno curioso, non? Entón, a CNT é un elemento fundamental para entender a situación de Galicia nos anos da República. O Partido Comunista é un partido moi pequeno, pero ali onde hai un comunista, ali está o partido, por lo tanto, un partido activísimo. Se eran 4, parecían 40. E ao longo da xira republicana van aparecendo radios, o nome que estaban na época, radios comunistas por todas partes. Estou a falar, lógicamente, de Ferrol, de Mugardos, de Miño, de Vilar Maior, fenómenos curiosos. Igual que o Partido Galeguista, sobre todo no 33-34 en adiante, fora sementando de irmandades nacionalistas galeguistas, exemplo, concreto, Irmandade Nacionalista Galeguista de Franza ou Seixo, porque, no exemplo, un grupo galeguista de Vilar Maior, de Miño e demais. Está vendo unha dinámica política moi potente, moi activa por parte da esquerda, incluindo a esquerda burguesa, que é o que orga primeiro a izquierda republicana despois, e, lógicamente, tamén, como ten magníficamente estudiado, felicidades, nun libro sobre a C de Emilio, hai un profundo activismo do 32 en adiante da dereita que era desmantelada coa derrota republicana, coa derrota da monarquía en abril ou en xullo do ano 31, e que se reconstrue a través de agrupacións femininas e, aínda máis, e atención a este elemento, de organizaciones católicas. Porque este elemento de clericalismo e anticlericalismo será un eixo fundamental no que xire a situación social na República, non? Hai que ter en conta que era unha igrexa católica de darle de comer a parte. Hai que partirse desta situación, non? E tampouco foron tantas actividades anticlericais. Precisamente hai algunha acción, por adiantar un pouco, o 1 de maio do ano 36, donde a dereita cacarexa moito como en Ferrol, unha manifestación do 1 de maio, ao chegar diante do convento das monxas da enseñanza, agachan uns locos, agachan pola verxa que hai por fora, para erizar unha bandeira que non quedou nunca moi claro que bandeira era. Mira que bestes, saltando un convento de monjas. Non sei se saben vostedes, que seguramente que non, que era o cárcel de mulleres. Ese convento de monjas, o convento de enseñanza de Ferrol. Iso é a razón que hai detrás. Por lo tanto, non é estritamente unha acción anticlerical. É locos en todas partes. Se repito que había que ver os cregos que había, porque saben perfectamente a separación Igrexa-Estado que empeza a practicar o primeiro bienio republicano, bienio reformista. Por certo, hai que recordar que Lux pretendeu, e case conseguiu, instaurar o orzamento para culto e clero, de novo, mantido do Estado, e ir mirando, concello a concello, situación a situación, vemos uns cregos, uns beatos e unhas beatas verdadeiramente belixerantes. Hai cuestiones anecdóticas, se les parece, como que o alcalde de Ferrol Quintanilla dice que de 11 da noite a 8 da mañá que nos pueden tocar as campanas, porque eu soy médico e a gente tiene derecho a dormir. Bueno, se arma, non? Ou indicar que cando queran facer unha procesión van a ocupar a vía pública, que teñen que pedir permiso como se fora por outra manifestación. Nos negamos. Os cementerios pasan a ser cementerios municipais, non entregamos as chaves. Poden poñer casos concretos vindo dende aló hasta chegar aquí prácticamente. O crego que non quere entregar as chaves do cementerio, non? Claro, é moi duro ter o poder omnímodo
sea económico, sea militar, sea político, sea ideolóxico neste caso, e perderon, non? E resisten como gato panza arriba, lóxicamente, non? E repito, unha vez máis, son as sociedades, en as sociedades agrarias, moitas e moi reforzadas, sexan as sociedades mariñeiras, fundamentalmente da CNT, as sociedades proletarias, obreiros industriales, e, por certo, as sociedades culturais, detalle significativo, que son as que verdadeiramente dinamizan e republicanizan. Hai unha constelación de sociedades en Galicia espectacular, como se vendo, non? Un asociacionismo potentísimo, non? E a xente iba as cousas, tamén porque non había televisión. Son elementos a ter en conta, non? Os cambios sociales moitas veces non nos damos de conta, non? Había, indudablemente, por parte da esquerda obreira, da esquerda proletaria, impaciencia revolucionaria. Impaciencia revolucionaria pola conquista do poder, non? Pregunta de caixón, que me fixeron ainda hai moi poucos días noutro lugar semellante a este, non? Bueno, como é posible que a coalición republicano-socialista agraria, detalle que quero destacar aquí en Galicia, arrasa nas eleccións municipais do 31, gañan as eleccións xerais de xuño do 31, que sucede no 33? Pois simplemente que a dereita que estaba desmantelada no 31 está reconstruída, e a esquerda, xenéricamente falando, a esquerda republicano-proletaria, que no 31 fora coaligada, no 31, no 33 vai cada quen polo seu xeito, non? E danse de conta a situación, e danse de conta de que o período leruxista, digo leruxista por simplificar, é un período regresivo, un período de marcha atrás, un período no que as conquistas populares do primeiro bienio, e non as vou repetir aquí agora, que son ben coñecidas, pois quedaban paralizadas, de exemplo, a reforma agraria, ou incluso había marcha atrás, como, por exemplo, repoñer con mando en plaza a militares que estuveran implicados na acorcada do ano 32. Ou, por exemplo, detalle que comprobei e que me sorprendeu bastante, que o proceso, por exemplo, o proceso estatutario de Galicia, que estaba en marcha, que se acollía a un decreto, e que era un conto, a un decreto do 27 de 5 do 33, que sinalaba que só había que avisar con un período de 15 días de antelación para convocar o referéndum, o plebiscito, como lle queran chamar, e que resulta que o tiñan previsto para decembro do ano 33, e que en novembro son as eleccións, e a Diputación da Coruña solicita que non se celebre. Detalle para mí sorprendente, non? Pois aí teño outra cuestión, que hai sectores, quizáis non moitos, pero por suposto o Partido Galeguista, e algún sector verdadeiramente galeguista, o que xa deixaba de ser a orga para ser de izquierda republicana, que vota en falta, non? Cara ao pacto do Frente Popular, que son as orixes de todo isto, non? Hai moito que tocar, moito que falar. Saben que en sí é unha idea, non le chaman así, exposta nun congreso internacional comunista por Dimitrov, que era búlgaro, que correctamente foi despois preso polos nazis e foi condenado e conseguiu librar a conta de ser búlgaro, precisamente. Pois ese pacto presenta certas incógnitas na súa xénese a escala estatal, e máis especificamente na súa como coallou en Galicia, non? Sí que é verdad que Dimitrov, en xullo-agosto do ano 35, no 7º Congreso Internacional, non sei se onte Espinosa xa falou disto, e perdonen que non estuve. Bueno, pois, claro, hai un fenómeno moi curioso, teñan en conta, se aquí algún de ustedes, e por edade é posible, non? Militaron no Partido Comunista, eu sí, pois, por iso non atrevo a falar tamén, non? Sempre o choque entre internacionalismo e nacionalismo, o choque. Cando basta ir a Marx, as fontes para ver como fala da liberación nacional, pero bueno. Pois atopámonos na situación de que por suposto, as teorías de Lenin sobre, non vamos a afondar por aí, e posteriormente, curiosamente, de Stalin, pero bueno. Pero hai un choque, non? Hai un choque. De feito, a ala esquerda do PSOE en España non entende os nacionalismos, españoles, porque a mí o que están vendo é la burguesía catalana, non? Están vendo que no País Vasco quen demanda
autonomía son os sectores máis integristas. O PNV dos anos daquela, e Dios mío, o sea, do carlismo PNV é moi diferente ver a diferencia, mas non do carlismo máis en plan caricatura, esto dicindo, no, que es un carlista, animal montaraz que vive nas montañas de Navarra e que tiene la cresta roja. Una vez confesado y comulgado, baja de las montañas y ataca al hombre, ¿no? Una definición que se atribuye a varios países, ¿no? Bueno, entonces, lógicamente, a esquerda obreira dice, no, viva el internacionalismo proletario, ¿no? Lógicamente, ¿no? A que se debe o cambio da Internacional Comunista? Porque el elemento fundamental que teñen que ter, que en aquel momento Moscú manda e Pepe Díaz en España obedece. Está claro, ¿no? O que non obedece se vai. Que non se foron? Pues, por exemplo, o que pasou co POUM, que a fin de contas é trotskista, ¿no? Pero outra historia, ¿no? Entonces, venlle as orellas solo. Venlle as orellas solo. A que logo lle ven as orellas? O fascismo. No ano 33, antes falaba de eso xa, no ano 33 tenemos a Hitler no poder en Alemania e Armando la Gestapo, ¿no? Hai unhas frases de Dimitrov que son moi significativas. Dice, as masas traballadoras tenen que optar hoxe non entre a ditadura do proletariado ou a democracia burguesa, senón entre democracia burguesa e fascismo, non? E mesmo recomenda aos partidos comunistas que obedecen internacional que recurran ao patriotismo, atención a isto, en contra do fascismo, e engade que no caso español, o patriotismo é o patriotismo do povo galego, do povo catalán e do povo vasco. Bien, atención a isto de ahora porque para mí foi sorprendente, non? Bueno, eso se dice sempre que esa iniciativa foi tomada por Azaña e continúa dentro un momento con Manuel Azaña, non? Pero que, curiosamente, antes, José Díaz, en Mundo Obrero, en xuño do 35, chama a Unión Popular Antifascista e chama a creación dun frente unitario de esquerdas. Bueno, pois non queiro o Partido Comunista, porque viene por donde un personaxe curiosísimo, Matías Usero, un ex-sacerdote, próximo ao PSOE, nun periodicucho pequeñito chamado Renovación, que era da Unión Republicana, pois en marzo do 35 escribe: no queda otra opción que prepararse para la batalla de las urnas y venciendo en ella salvar a España del fascismo. Si queremos liberar de la cárcel a millares de nuestros hermanos, si queremos conservar la sombra de libertad que nos queda y con ella a la República, solo existe un camino, la unidad contra el enemigo común. De que está falando este hombre? Está falando do que foi despois a Frente Popular. Pero, e de quen está falando? Liberar de la cárcel a millares de nuestros hermanos. Eso retrotraeme a outubro do 34. Porque, dai en diante, é cando se desencadenan todas as situacións que levan a que sexa posible a Frente Popular cara as eleccións que non se sean moi ben cando iban a estar convocadas, non? Non vou desenvolverme sobre o que foi outubro do 34. Que é curioso porque preparando unha cousa hai uns días atopei uns mapas moi curiosos donde definen se en tal lugar foi simplemente folga xeral, en tal outro foi insurrección e tal, non? Tamén un pouco desesperante nesta altura da miña vida profesional, quizáis Emilio, como é máis novo, ainda non o sufreu tanto, non? Cruzar a fronteira de Galicia, chegar a España e que te miren con cara de conmiseración, non? Hai recentemente nun congreso tenías que aclarar que votar a cada quen en Galicia e que non me falar do outubro do 34 porque se o lugar onde máis en violencia, como le chaman, houbo, non? Foi en Asturias e o caso catalán é notable, despois aquí, por favor, e o lamento moito, é a realidad, non? O sea que, en cuanto a incidencia, o levantamento do 34 teñen Asturias, levantamento proletario, teñen Asturias, teñen Vizcaya e despois, pois, determinados lugares de Galicia, non? E usted se calla que non sabe nada, tuve que dicirle un señor. Saben as situaciones en que te dice, no, que conservadores son los gallegos, no? Porque miran las elecciones, y le dije, pero mira, tú eres de Navarra, coño, ¿quién coño gobierna Navarra si no UPN? O que te diga un de Madrid que está gobernado polo PP, a Comunidade Autónoma está gobernada polo PP, e dice, mira, perdón, a Diputación da Coruña está gobernada polo PSOE o BNG. A de Lugo exactamente igual. Eu vivo nun concello gobernado polo Bloque, vou para Ferrol e a través un concello gobernado pola esquerda e Ferrol está gobernado polo PSOE. Así que te calles. Vale. Por este sentido tamén, no outubro do 34 sigue habendo por aí oiches actos históricos actuais donde Galicia, aquí non pasou nada. Carallo, en Ferrol hubo 4 mortos. Foi o sitio de maior incidencia. Un deles, como lles indiquei antes, Ángel Mato Peña, mestre de Ferrol. E fomos atopando na documentación xudicial, a época de xudicial militar, determinada documentación, cartas, referencias,
que indican que a que tiñan preparada en Galicia era unha cosa moito máis grande do que foi verdadeiramente, que non fai ao caso de explicar máis, ou en todo caso podes te esplayarte o que che parece ben. Ben, a represión foi tan brutal, non estou falando de 3 traballadores, non é a palabra mortos, e un guardia morto en Ferrol, estou falando da represión posterior, con 30 e tantos mil presos políticos, elevados longe. Aquí. Non, en toda España. Departamentos de aquí que eran sobre 800, dos que 350, estou falando de memoria, eran da área Ferrol-Coruña, aproximadamente. Pois foron a maioría elevados a un penal de triste memoria que foi o penal de San Cristóbal en Pamplona. Entón, o de amnistía é o que dice aquí Matías Osero. Si queremos liberar de la cárcel a miles de nuestros hermanos. Bueno, pero que o segundo é que de aí en adiante o goberno do Partido Radical é un desfeite. Canto menos temos que falar de desgoberno, non é palabra. A esquerda contra o fascismo e as dereitas contra o comunismo. E non vou entrar aquí en cuestiones como a corrupción absoluta que hai no período rusista, o caso de Estraperlo, o primeiro exemplo, o caso dunhos fondos de uns barcos que iban a Guinea e que nunca máis se supo que foi daqueles fondos e demais, non? O que coincide a época é que a Lerroux a única salvación que lle quedaba era virar un pouco máis á dereita e por iso é o achegamento a CEDA, non? E que foi o detonante de outubro do 34 e de en adiante unha desfeita, non? Porque además a parálisis que se producira. Bueno, miren que curioso, hai un ministro de Educación lerroxista que eu teño falado sempre moi ben dele, que foi un nome inesquecible e un apelido inesquecible, Filiberto Villalobos, que igual que no primeiro bienio republicano fixeron centros de escolas e sobre todo, e detalle que quero subliñar, en Galicia crearon de alrededor de 400 bibliotecas escolares, todas iguales, e que eu atopei en algún arquivo municipal os estatutos que funcionaban como bibliotecas circulantes. Filiberto Villalobos a obsesión son o ensino medio institutos e crean unha che deles, non? E cando aparece o de Ribadeo ou de Noia, por poñer outro exemplo, non? E creo que o de Betanzos, pero non estou seguro. Entonces, hai unha fortísima represión en adiante sobre o movimento obreiro, hai unha fortísima represión sobre os nacionalismos periféricos, para entendernos, hai unha reposición de generais, como les comentaba antes, comando en plaza, non? O sea, Franco, por primeiro exemplo, Godet, Mola, etc. E entonces, cada FP, cara a creación da Frente Popular, aínda así o PSOE é moi reticente, porque o PSOE largo caballerista dice cousas tan curiosas como ningún compromiso con as forzas burguesas. Non esquezan que Largo Caballero empeza a ser denominado a partir dese momento o Lenin español, como habría que chamarlo o Kerensky español, pero bueno, non? E en Galicia, dentro do PSOE, o sector máis radical era o sector máis potente, probablemente, era o Largo Caballerista, que de entrada din que non a unha alianza coas forzas obreiras. Pero tamén hai un elemento significativo que algún autor ten comentado, que as forzas proletarias en Galicia, é dicir, PSOE, PC, UGT, CNT, e un partido moi curioso, que tiña un plantamento importante en Cataluña e un plantamento pequeno, pero tamén a subliñar en Galicia, que era o POUM, o Partido Obreiro de Unificación Marxista. Como saberán, o secretario xeral Joaquín Maurín estaba en viaxe propagandístico a Galicia cando salvou la que salvou en xullo do 36. Fíxose pasar por un comercial catalán e sobreviviu. Hai un libro magnífico da súa filla que se chama Así se salvou Joaquín Maurín, que estaba en Coruña o 20 de xullo do 36, que viñera, creo, a crear a agrupación do POM en Santiago, non? Parece, non? Que tiña un implantamento moi importante en cuanto a cualidade e calidade dos seus afiliados na zona de Ribeira, en Santiago, en certos centros intelectuais, estamos, non? Bueno, pois din os estudiosos que as forzas da esquerda proletaria, no caso de Galicia, estaban moito máis próximas, moito menos enfrentadas, do que podían estar noutros lugares de España. E que ainda máis estaban enfrentadas determinadas familias republicanas, fundamentalmente Izquierda Republicana e Unión Republicana, por liortas de familias políticas e por cuotas de poder local. Se o pacto, a idea da Frente Popular é unha idea que procede da Internacional Comunista de Dimitrov, como les decía, e que o PC a sus órdenes, como que está claro, pero ven como hai adiantados, os casos cachos que les leía antes,
foi Azaña, coa izquierda republicana foi o gonzo, alrededor do que se artellou todo o que foi a izquierda republicana. Que nun mitin, precisamente, en outubro do 35, o 20 de outubro do 35, chama a creación dun bloque popular antifascista, xustamente no momento en que Italia está invadindo Etiopía, detalle significativo tamén. Convida ao PSOE a integrarse nesa tal, un socialdemócrata, diríamos actualmente, como Prieto, é o que leva as negociacións cara a izquierda republicana, é un home moito máis radical, que desveño de falar del, Largo Caballero, que leva as negociacións cara ao Partido Comunista e quizáis hacia a CNT, non? Pero en Galicia un problema grave que é o casalismo, casal esquerdo, que é o que quere controlar absolutamente todo, non? E aí está a situación un pouco equívoca na que queda o Partido Galeguista, porque según Emilio González López, fixeron falta varias viaxes súas, da entender, Coruña-Madrid, Madrid-Coruña, e a intervención do propio Azaña. Miren, que non lle pareza mal a ninguén, por favor, pero outro día lín que non sei onde, que Zapatero era máis galeguista que moitos do PSOE de Galicia. Será verdade? Pois resulta que Azaña era máis galeguista que moitos da izquierda republicana. As cousas como son, en este caso, non? E finalmente o Partido Galeguista, curiosamente, saben que o pacto do Frente Popular asínase en xaneiro do 36 e o Partido Galeguista non entrou hasta abril no pacto do Frente Popular. Quen temos aí? Izquierda Republicana, que é a gran forza política de Galicia Norte, igual que o Partido Radical fora, que xa non, a gran forza política de Galicia Sur. Unión Republicana, que ten xente moi significativa, como que foi despois no 36, ou justamente agora, alcalde de Coruña cidade, xente que procede do Partido Radical Socialista, da época de Marcelino Domingo, o PSOE, o Partido Comunista, o POUM, como lles dicía, un Partido Republicano Federal que tiña, concretamente en Ferrol, unha pequena agrupación e outra pequena agrupación en Santiago, o Partido Sindicalista, os treintistas, que foron unha extinción que tuvera a CNT, de Ángel Pestaña, a UGT, e atención, o Partido Galeguista, e a ver se deixamos de lle dar tantas voltas a un grupo raquítico absolutamente numéricamente, que empezou a titularse a partir dese momento de dereita galeguista, e que estuve, hoxe pola mañá, no seu honor, estuve contando cantos eran. 26. Moi significados. Que se Otero Pedrallo, se Figueira Valverde, pero 26. Esa foi a dereita galeguista. Ben. E cando se foron, cando Carballo Calero, que era probablemente máis aínda que sobre el Picario, o elemento máis izquierdista que había no Partido Galeguista naquele momento, leva a proposta de integrarse na Frente Popular, non? Sale todos que sí, menos uno, que foi Otero Pedrallo, en concreto, non? Por tanto, o Otero Pedrallo, por si non o sabían, cando foi nas Cortes da Primeira República o voto, a contención, eu digo a propósito de voto a muller, oportunamente saleu da sala, non votou. Un home respetabilísimo, pero un home profundamente conservador nas súas comunidades. Quen gobernaba nese momento? Pois gobernaba un personaxe verdadeiramente admirable como animal político, que era Portela Valladares, que convoca as eleccións, move o seu centro para irse colocando, e aquí temos xa a campaña da Frente Popular. A campaña da Frente Popular é unha diferencia fundamental entre a campaña que leva a dereita, como a campaña absolutamente negativa, todo está mal, e a campaña que leva a Frente Popular. A campaña da Frente Popular de signo positivo, por suposto, sempre a amenaza do fascismo que pode estar aí detrás, pero sempre de signo positivo. E mítines, lugares inverosímiles. Eu, a tipa se lle chegou mirando consellos de guerra, a acusacións, de dar un mítin ao sitio máis remoto, a tal persona, sitio máis remoto que se lles pode ocurrir, non? Mítines, dinamización popular, non? Dinamización. Se crearon un comité en Madrid da Frente Popular que dirixía éramos tres enxeñeiros, que eran Largo Caballero, Martín Barrio e Azaña, e iso se reproduce aquí de maneira paritaria. Por exemplo, o que coñezo mellor, que o de Mugardos ou o de Ferrol, está de xeito paritario representado, izquierda republicana, non republicana, Partido Socialista e Partido Comunista. No caso de Ferrol tamén o Partido Galeguista. Daba igual en planteamento local. Eso era o pacto que había a escala estatal. Un pacto que non creo que proceda a ler, son 3 folios, pero que é verdadeiramente significativo, porque cando falan de esquerda, aquí queda moi claro que non se acepta la nacionalización de la tierra, que non se acepta la nacionalización de la banca, como proponen as organizaciones obreras, e por tanto tamén hai que destacar que no tan traído elevado elemento que leva o Partido Galeguista a se integrar no pacto do Frente Popular, aparece prácticamente como un anexo, ao final de todo,
fora de contexto. Despois, no punto cuarto, 8.4, que pone 8.4. El gobierno pondrá en ejecución los métodos necesarios para asegurar el acceso a la enseñanza media a la juventud obrera. Punto y aparte. Los partidos coaligados repondrán en su vigor la legislación autonómica. Metido con calzador, tal cual. Eso que logo o Partido Socialista integrarse e fixeron ben. Bien. A dereita, a propaganda que fai é unha propaganda absolutamente negativa. Defensa da familia, de la propiedad privada, de España una e, atención, hai mítines nos que dicen que si ganan los rojos van a repartirse a las mujeres. Sí, de meter medo. Ahora, permítame unha cousa, e por favor que non se dé por ofendido. O curso pasado, un grupo moi inteligente de alumnos de segundo bachillerato actual, cadrou que estaba explicando este período cando foron as eleccións. Non, hai 2 anos, as eleccións estatais. E entonces eu estaba explicando o período este, non? Leí o período que un día cheguei a clase co periódico e dice, mira, vou ler un discurso, non pense que é mentira. Collín e dice, a ver, vou ler un fragmento, leí un fragmento daquele discurso e pregunté, isto de que nos parece que é? Me dijeron, de Carlos Sotelo, de Gil Robles, Mariano Rajoy. Impresionante, non me digan, é impresionante. Era un discurso de Mariano Rajoy na campaña electoral, familia, propiedad privada, España se rompe. E entón, como estaba explicando, fixen a propósito, como experimento pedagóxico, os listos, Carlos Sotelo, Carlos Sotelo, non, Gil Robles, pues era Mariano Rajoy. Bien. Isto teñen que verlo, por certo, como un plantexamento de goberno. De feito, digo, no encabezamento, que norma de gobierno que desenvolverán os partidos republicanos de izquierdas, atención, con apoio das forzas obreiras. Xa se deixa aquí entrever que non van entrar as forzas obreiras no goberno que poida ser. E verdadeiramente interesante porque recolle os problemas e plantexa as solucións. Cara a esas elecciones, hai unha disputa que sempre se plantexou, que cal foi o papel que xogou a CNT e a CNT votou. E explica bastante deu libertad de voto, non? En Galicia a CRG deu libertad de voto, non? Que sucedeu a partir deste momento? Porque a vez, me de conta, me estou alongando un pouco moito, pero estou acabando. Vamos a ver, o que está moi claro é que o 18 de 16, 17, 18 de febreiro, 36, o pacto que funcionara moi ben a hora de crear candidaturas, por cierto, que supoño que tides en volver as máis, en Coruña e Pontevedra, onde está todo pactado, en todas partes, tantos para a izquierda republicana, tantos para o PSOE, tantos para tal, e a los outros dejamos aquello. Que con calzador meten a un candidato comunista na provincia de Pontevedra que saliu elexido, cando podían ter, que era de Jaén, o señor, podían ter elexido un do país, non? Cando en Ourense, bueno, de tal maneira que en Coruña e Pontevedra o pacto funciona moi ben, en Ourense fracasan estrepitosamente, e Portela Valladares, que me repito, admirable, Portela Valladares que puxera o que era o gran periódico que había en Galicia naquele momento, o Pueblo Gallego, a disposición do Partido Galeguista, que é un animal político, no sentido positivo da expresión, que morre no exilio, como vostedes saben, que se negara a aceptar un golpe de Estado, que cando se produce o triunfo da Frente Popular, se lle ofrecen a dar un golpe de Estado e dice, pero de que? Usted é detenido, vamos, a quen se lo ocurre, non? O sea, que un demócrata, a fin de contas, non? Pois que Lugo, curiosamente, como isto me quería garantirse a súa presencia, pois aí o pacto da Frente Popular se escorna e se produce un pacto entre portelistas, e izquierda republicana e non republicana, que deixa o PSOE e o Partido Galeguista unha man diante e outra atrás. Unhas eleccións, por certo, que a participación, según quen estudiou isto en a fondo que eu non, a cuestión de participación electoral, foi moi elevada. Calculase que en España rozou o 70%. Bien. Que tal como eran as corruptelas electorais que había, foron aceptablemente limpas. Que hai acusaciones da dereita e da esquerda no caso de Ourense e no caso de Coruña, non? Que se resolve por unha transacción en Madrid. Si se impugna as de Coruña, Casares Quiroga non sale elegido diputado e ver que carallo fai usted cun ministro que non é diputado. E a cambio, deixamos a dereita que gane Ourense. Parece como unha transacción dese estilo, non? O que basta revisar os xornais da época para ver como os días 18 e 19 a vitoria acollida, lo digo moi sinceramente, con gran regocijo popular, non? E inmediatamente se constituiu un novo goberno
Portero Valladares actúa moi correctamente. Franco correctamente ten unha conversación telefónica co general Pozas, unha conversación telefónica co Portero Valladares que le colga el teléfono pouco menos, non? E nos concellos e nas diputacións creanse xestoras. Que son estas xestoras? Era un principio básico que había e que o PC sobre todo teimara moito neso. Era a reconstrucción das corporacións do ano 31, que moitas delas, correctamente a de Carrar, fora suprimida pola súa posición no outubro do 34, nas diputacións, por lo tanto, comisións xestoras, pero que tamén as forzas políticas locales foran oídas a hora de crear esas comisións xestoras, non? E así foi, non? Revocan os gobernadores civiles, revocan as diputacións, revocan os concellos. O día 22 de febreiro saen os presos, os 30.000 presos, son enviados ás súas casas. Eu ainda hoxe estuve a punto, non tuve tempo de escanear para proxectar a recepción na estación de Barallobre e na estación de Pontaleón, unhas fotos que atopei dos presos, chegando, unha cousa espectacularmente chamativa naquele momento. En Vigo, non sei onde unha foto en Vigo, que é impresionante. Saben que pasa? Que as fotos que estaban desde atrás e non se veo que poñían as pancartas, non? Pero está toda a porta do sol colapsada, absolutamente, non? E de en adiante, pois, empeza un novo tipo de goberno. Cal foi o resultado verdadeiramente? Miren, é curioso, non? Non sabemos exactamente, ou polo menos non me atrevo a afirmar, se a Frente Popular en Galicia obtuvo 29 diputados ou obtuvo 32. Así que sabemos que o total foron 49. E concretamente, hoxe a tarde, como non me quedaron os números, sigo sin saber exactamente se tiro distinto o número exacto de diputados que dicen as Cortes, porque encontrei un lugar 257 no Parlamento Español da Frente Popular dun total de 453. Encontrei en outro lugar 272 da Frente Popular nun total de 484. Entonces, o que sí que sabemos é que a dereita sacou 139, o sea, fracaso estrepitoso. Entonces, problemas moitos. Porque esa impaciencia revolucionaria que se estaba a falar antes, eso querer acelerar, facer a revolución, pois vai a máis, vai moito máis. Hai o que teño aquí anotado unha expresión moi curiosa, rigor proletario. Rigor proletario é nacionalizar, o que sexa. O Partido Comunista dice moi bien, vamos a xogar con dúas baradas, unha acción parlamentaria e outra acción extraparlamentaria. Bien, igual que di a CNT. O asociacionismo, no que les falaba antes, vai a máis de unha maneira espectacular. Empezan a proliferar ateneos libertarios con unhos nomes preciosos, non? Imaginen formar parte dunha sociedade que se chama Ateneo Libertario Naturaleza Consciente, non? É unha maravilla, non? Grupos da FAI, xa se producira, por certo, se está avanzando moito na unificación das juventudes socialistas e juventudes comunistas, se chamou Juventudes Socialistas Unificadas, e os militares están conspirando. Desde o primeiro momento están conspirando desde o 14 de abril do ano 31, esa puñetera realidade, pero desde febrero do 36 a conspiración permanente. E o goberno, me da igual o Azaña de Casares Quiroga, facendo que non se entere. Hai comités do Frente Popular a escala local que están comunicando a quen corresponde, mire usted que los militares están archivados. E para ir acabando dunha vez, que podas ter todo moito que queda por contar aquí, dous casos, dous exemplos. A xente que viviu aqueles anos, cando falaba con eles, porque xa foron morrendo, desgraciadamente todos, e fun tomando notas, decía, daquela é cando víamos a verdadeira república. A partir das eleccións do Frente Popular é cando verdadeiramente avanzamos. De feito, o que citei, o alcalde de Mugardos no ano 36, Juan Prito Balsa, asesinado en Pontedeume o 24 de xullo do 36, pois, segundo a má posesión, dice, teño anotado por aquí, pero non fai falta, que prácticamente sei de memoria, dice, ahora, por fin, ha llegado en el libro de actas municipal, la verdadera República del Pueblo. ¿Qué es la verdadera República del Pueblo? Pois que relanzan a reforma agraria, absolutamente, reaxustan os mandos militares, relanzan os estatutos e chegamos ao caso de Galicia e vou rematando. Hai un elemento que é a violencia fascista neste período, a Falanxe, posteriores de Falanxe, matan de marzo a xullo de 16 en Galicia 4 traballadores.
Hai un caso moi significativo en redes, lugar que ben coñecen vostedes, como o Día do Carmen. O Día do Carmen, ao día seguinte ao Día do Carmen, o sea, o 17 de xullo, van 3 veciños de redes a denunciar a Guardia Civil que la víspera, cuando la juventud deste pueblo estaba sanamente paseando, sí, en vez de tenis al grito de viva el fastio, saíron un grupo de muchachos con tiros al aire que mallaron neles unha palabra, non? E son damos nomes. Hai unha agresividade de extrema dereita moi forte. Da esquerda tamén, sí. Non hai comparación. Non hai comparación. Para rematar, dúas cuestións. Quintanilla, un moderado no PSOE, en El Obrero, un periódico do PSOE, en xuño do 36, unha vez relanzado o proceso estatutario, xa está vendo que vai suceder. E dice, para el Parlamento gallego se debe formar un frente único proletario. O Partido Comunista chama a votar en Mundo Obrero de xuño un texto moi curioso que non encontrei reproducción en ningún lugar, do moito que teño mirado, agás en mí mesmo, non? En Mundo Obrero de Madrid de xuño do 36 dice: antifascistas gallegos apoyados por antifascistas españoles contra fascistas gallegos apoyados por los reaccionarios españoles. Votad el estatuto hacia la liberación de los pueblos nacional y social. Teño clarísimo, non? Non vou abondar na cuestión estatutaria porque sí que xa sería un desmadre pola miña parte, e sí sinalarles como os comités do Frente Popular a escala local, a escala provincial, que cada lugar funciona non era semellante, pero teñen unha executiva, vamos a decir así, de maneira diferente, son os grandes dinamizadores dese período, non? Quen son? Pois son aqueles que contribuíran tanto, como lles indicaba, a fortalar as sociedades de labradores, as sociedades de mariñeiros, as sociedades culturales, e que entre eles moitísimos, foran retornados de mundo. E con isto remato, e a pola Terceira República.